Confrarías, bateiros e empresas transformadoras do sector do mar unen as súas forzas para seren escoitados ante calquera modificación á Lei de Costas. A cadea mar-industria reclama o seu peso. Explican que calquera cambio sen contar con eles pode ser letal para o sector. Por iso, reclama a creación dunha mesa de análise na que se atendan as súas demandas. Nos o que pretendemos é que antes de legislar ou modificar calquera regulamento de costas se teña en conta os sectores galegos. Por iso falamos de conformar unha mesa onde deben de estar os sectores que conforman o sector do mar de Galicia, por suposto, os sindicatos, as forzas representativas sindicais de Galicia, e, como non, o goberno galego, que tamén algo tendrá que decir ao respecto. Esta mañá Agade, Anfaco, Cecopesca, Apromar, a Federación Galega de Confrarías de Pescadores e varias asociacións mexilloeiras fixeron público un comunicado conxunto. Falan de inseguridade xurídica e temen que unha modificación de regulamento poña en risco o futuro de moitas empresas. Reclama máis información por parte do Goberno Central. Necesitamos seguridade xurídica, sí ou sí. Non son os únicos comunicados que temos de que está detido toda esta modificación, todos estes novas cuantificacións dos períodos ven a través de algún pleno municipal, pero desde o Ministerio de Transición Ecológica nos non temos ningún dato que non lo corrobore. Ademais, advirten que o sector non vai atender a cuestións partidistas, din que eles non van ser arma arroxadiza de ningunha forza política. Estamos, polo tanto, absolutamente desvinculados de calqueira ideoloxía política, adscripción partidaria ou calqueira vínculo de clase, máis alá dos nosos respectivos sectores e o noso compromiso co emprego, a creación de riqueza, a sustentabilidade económica, ambiental e as nosas empresas e entidades están en xogo. Ademais de trasladarlle as súas inquedanzas a todos os grupos do Parlamento galego, tamén llas van transmitir a todos os partidos galegos con representación no Congreso dos Deputados. Insisten tamén en que o seu obxectivo é reunirse con representantes do Ministerio de Transición Ecolóxica para que elabore un estudo sobre o impacto que terían no sector os cambios na normativa.